Buenos huerteros, que tal? Hoxe estamos aquí no prado onde pasa aquí a Mora, agora está aí detrás, a Maila Cabra, e mirade como está a erva, toda espijada, pois así por todo. Entón vamos coller o cortacésped e vamos segar todo, e aí chollo para toda a mañá, así que, dentro o vídeo. Bueno, primeiro vou vos enseñar como funciona este Castelguardian, este modelo. Bueno, ten un funcionamento sencillo, codes un trator de cortacésped normal, as cuchillas, bueno, vou vos enseñar para que sirve cada cousa, non? Bueno, este é o volante, xa todo o mundo sabe para que sirve, vale? Este de aquí é o freno, vale? Vamos aquí o freno. Despois este é hidrostático, polo que ten aquí, para ir marcha adiante, este acelerador, e aquí atrás, que lle damos co talón, para ir marcha atrás, vedes? Este así irías marcha atrás e así marcha adiante. Despois, seguindo por aquí, tendríamos o embrague da cuchilla, vale? Que fai que se lle damos para arriba activa esa cuchilla, por baixo quítala. Despois aquí iría a chave, está aquí colgada, vale? Aquí iría a chave. Pois aí xa tendríamos a chave posta, despois enseñareivos como se encende. Seguindo por aquí temos que cando das marcha atrás cas cuchillas, vale, tendríamos que apretar este botón, se non apagaríase. Depois temos aquí as revolucións, vale, canto máis lle des, máis corre o motor, e tamén máis velocidade colle, e para arriba de todo, tiramoslle do aire para arrancar en frío, vale? Despois, a palanca esquerda tendríamos a regulación da altura de cuchilla, vedes? Temos 8 puntos, temos estes, e bueno, este de aquí sería baixalo de todo. Despois, bueno, aquí temos diferentes compartimentos, os avasos, outro compartimento máis, eso sería o que sería o funcionamiento. Bueno, tamén tendríamos isto, vale? Se tiras de aquí e llevas así, se abre o cesto e poderíamos vaciar a erva. Entón nada, vamos a arrancalo, vou apagar porque senón non son capaz, e ahora seguimos. Bueno, xa salimos aquí afora porque aí dentro hai moito eco e para gravar co corrido do trator escoitase bastante mal. Vamos a ir agora a dirigirnos hacia o campo onde vamos a segar. Bueno, ahora para poñer as cuchillas subimos as revolucións ao máximo, poñemos aquí e aquí, bueno, neste caso vámoslo poñer ao 4, é unha boa altura, vale? Porque non queremos tampouco segar abaixo de todo, así siguen tendo alimento rápido os animales, así só faríamos un corte por arriba e ademais apañaríamos tamén as follas e os restos de pasto, que é o que nos interesa. Como vedes, isto vai sendo acabado, creo que é bastante bo. Sale moitísimo polvo porque está moi seco todo. Mirade. Así que non se ve nada. Pero bueno, temos chollo para toda a mañá. Mira que se vai encher bastante rápido, penso eu. Nada, bueno, non había moito máis que contar do funcionamiento deste Castelguardian XDC 140 HD. A verdad que é bastante cómodo,
traballar así casi non supón bastante pouco esfuerzo, a verdad, non máis que pisar ese pedal, como vedes, lo pisas, acelera, se non acelera, lógicamente. Girar o volante e o resto prácticamente non hai que fazer casi nada. Vas pisar ben as fieitas para tragar todo. Aí. E vedes que vai sendo o acabado. Canto máis despacio vayamos, lógicamente vai nos levar máis tempo, pero mellor acabado vamos conseguir, debido a que vai a recoller moito mellor, vai a cortar mellor, todo vai ser moito mellor, entonces compensa máis ir despacio no xardín pequeno, vale? Joder, que silva iso. Hostia. O malo de que non teña cabina é as silvas, que te rascas todo, se hai así moitas. Pero bueno, tens que ir apartando un pouco delas, non quedarte mirando. Eso que iba dicindo que se tes tempo, mellor ir despacio, que consigues un mellor acabado. Ir rápido, lógicamente, si tes moito cacho, tens que ir rápido, pois non está cheo, vedes? Sen cheo nada. Vamos mostrar ahora como se vacía. A verdad que, bueno, vamos sacar bastante erva, debido a que é bastante cacho e demos nin media volta e xa está cheo. Bueno, xa abrín o portal, vai ir a vaciar.